Pois todo preparado neste minuto final. Aí están nese quinto chanzo, ben orgullosos tanto Dani como Manel. E aínda poden sair co peito máis hinchado se consiguen apoiar a esa fundación Andrea, que recordemos, fai unha labor espectacular con nenos, coas súas familias, e para eles podían ir esos 4.500 euros. Aí o vemos. Aí chegan os cartiños e en breve chegan as preguntas. Xa sabedes, un minuto por diante, 5 categorías, unha pregunta por cada unha delas, que neste caso van ser aí as vedes. Hoxe xogamos con resaca, churros, benvida, festivos e 2026. Apetecevos o menú? Imos aló, veña. Pois veña, rapaces, a mellor das sortes, 60 segundos por diante. Tempo, resaca. En España, premio cinematográfico. No Salvador, malestar por beber en exceso. Guardiola. Non é correcto. Churros, variante andaluza dos churros. Porras. Non é correcto. Benvida, no Xapón, con cantas badaladas lle dan a benvida ao ano novo. 365. Non é correcto. Festivos, cal é o primeiro festivo de 2026 dos elexidos pola Xunta de Galicia? Aninovo. Paramos o tempo. Falamos deses festivos que dependen de cada autonomía. Correcto. Cales elixe, pois neste caso o goberno galego, pois cantas badaladas dan en Xapón para celebrar ese aninovo. E tamén nos quedaba a variante andaluza dos churros. Temos 34 segundos por diante para Manel e para Dani. Mozos, preparados, continuamos. Vamos. Tempo, non é correcto. 2026, deletrea o ano 2026 en números romanos. 2026 en números romanos é MMXVI. Non é correcto. Resaca, en España, Feroz. premio cinematográfico, no Salvador, malestar por ver. Feroz. Non é correcto. Churros, variante andaluza dos churros. Lo xurro. Non é correcto. Benvida, no Xapón, con cantas badaladas lle dan a benvida ao aninovo. 366. Non é correcto. Festivos, cal é o primeiro festivo de 2026 dos elexidos pola Xunta? 20 de xaneiro. Non é correcto. 2026, deletrea o ano 2026 en números romanos. Ai, ata aquí. Tempo, Ninguno. tempo. Oi, aplauso para eles que non se veñan abaixo. Fixemos Que pleno. non é doado afrontar este minuto final. A que máis che doeu, Manel, a de deletrea, que sei que a tiñas aí. Faltouche un xe. Era MMXXVI. Non dixen dúas xes. Non. Son dixe unha. Dixeches unha, así, e logo xa pasamos a V. O las dixeches X. presas, claro. No, E pasa non nada, podíamos un arriba, dar. un abaixo. Foi mago, esa saber sabíala, evidentemente. A resaca, dicíamos que é un premio cinematográfico en España, no Salvador chamanlle Goya. Vale. Os churros, en Andalucía hai unha variante que se chama tejeringos. Sí, hombre, sí. As badaladas en Xapón en aninovo son 108. 100. E o primeiro festivo de 2026, elixido pola Xunta, é o 19 de marzo, o día de San Xosé. Era difícil, Bueno, pero... está ben. Inda así, ben pelexado ata o final, rapaces, parabéns. O bote non o levaron, pero 1.000 euros sí que van para a Fundación Andrea, e aí os vemos. Celebrámolo con Dani e con Manel, e mañá máis atrápame con máis caras coñecidas de TVG, e por suposto con vos ao outro lado da pantalla. Vémonos, ata a festa!